Na zona cero das devastadoras tormentas desta semana apuran os traballos para recuperar a normalidade. É tempo de limpeza, de avaliar danos tras esa brutal tromba de auga que arrasou vivendas, estradas e infraestructuras. Os veciños de Viana do Bolo e Vilamartín de Valdeorras enfrontanse por diante a longas xornadas de traballo. Que tal? Boas tardes. Veredicto de culpabilidade nun dos crimes que máis impactou na Coruña nos últimos anos. O xurado popular cre probado que José Luís Franco matou a Joel Quispe na Noiteboa de 2023. Declara culpable tamén o home que lle proporcionou a navalla que empregou nese ataque. O accidente mortal dos Saltamontes volve sacudir o debate político en Vigo nun pleno marcado por un durísimo choque entre goberno e oposición. O BNG chegou incluso a abandonar a sesión en sinal de protesta. Hijos de Rivera presume de medrar sen perder as raíces foi na apertura dunha nova sede da empresa. O rei Filipe e a princesa Leonor compartiron instrucción de voo na Academia de Murcia. Os dous puxéronse á vez aos mandos de dous avións de adestramento. Ao aterrar abrazáronse e visitaron o simulador de voo onde a princesa aprendeu a pilotar. E no son do camiño prepáranse para o segundo día de concertos. Así amencían os campistas tras desfrutar onte a noite do espectáculo de Katy Perry, que chegou a lanzarse entre o público dentro dunha botella de plástico. Deportes, hoxe temos ás 7 da tarde na G2, cita moi importante co Liceo, que está a unha vitoria de ser campeón de Liga. Xos Antón. A Coruña prepárase para vivir unha nova festa a conta do deporte. A terceira en menos dun mes. Primeiro foi o Deportivo, despois o Leima Básquet Coruña e hoxe pode ser o Liceo. Para iso ten que gañar en Igualada. E se non o fai, aínda lle quedan dúas oportunidades máis. O caso é que, por unhas ou outras razóns, este está a ser un ano máxico para esta cidade. Día con temperaturas en lixeiro descenso, aínda así vai moita calor. Esta tarde hai nubes altas e vento suave, ás portas dunha fin de semana en que comeza o verán con calor abafante. O xuíz Peinado abre unha nova peza separada na causa contra Begoña Gómez. A decisión coñecíase esta mañá nos xulgados de Praza de Castilla, onde tamén se está á espera de saber se o magistrado impón medidas cautelares á muller do presidente do goberno, entre elas a retirada ou non, sabela, do pasaporte. Ainda non se pronunciou Peinado sobre ese asunto, pero sí que Juan Carlos Peinado, ese magistrado, acaba de pedirlle informes á Fiscalía sobre unhas presuntas irregularidades que a UCO, a Unidade Central Operativo da Garda Civil, detectaría na adxudicación dun contrato de 4 millóns de euros pagados con fondos comunitarios que se lle adxudicou o empresario Juan Carlos Barrabés. Podería haber aí delictos de prevaricación e de fraude aos intereses da Unión Europea. Pero esta nova liña de investigación non afecta a causa principal do caso Begoña Gómez, a muller do presidente, que sí que nun primeiro momento estaría incluída nesa nova liña de investigación do xuíz Peinado, agora acaba de sair desa listaxe. Din desde aquí, desde os xulgados de Praza de Castilla, que houbo un erro, un fallo nun dos funcionarios que incluiu ese nome da muller do presidente por erro nesta nova liña de investigación, que, insiste o xuíz Peinado, neste momento acaban de dicir desde aquí, só afectaría ao empresario Juan Carlos Barrabés. O xuíz Peinado pon o foco agora nun contrato e abre peza separada por presunta prevaricación e fraude aos intereses da Unión Europea. Trátase dunha adxudicación de 4 millóns de euros que fixo a empresa pública Red.es en 2020. O contrato gañouno unha UTE da que formaba parte unha empresa de Juan Carlos Barrabés. A UCO xa analizará o expediente e no seu informe apuntou irregularidades. Agora o magistrado pídelle á Fiscalía de Madrid que se pronuncie e que diga se ve delito. Una más. Suma e segue, di o PP e pro PSOE non hai caso. Es un caso totalmente político, donde no hay causa. Ferraz cree que se trata dun novo disparate do xuíz instructor. Todo el apoyo del Partido Socialista a Begoña Gómez. Pola contra, pro PP... Como sigan así y a este ritmo, el Partido Socialista va a tener más imputados que diputados.
Na causa principal, o instrutor aínda non se pronunciou sobre a imposición de medidas cautelares como a retirada do pasaporte á muller do presidente. Hemos recibido, por supuesto, todos los presidentes de gobierno regalos, algunos, créame, Raúl, que es que ni sé cuáles son. Hay que ser conscientes de que la España de 2007 no es la España de 2026. O presidente restalles importancia aos agasallos recibidos por Zapatero. O expresidente pide 10 días para poder acreditar a súa procedencia. O xuíz Calama sostén que a consultoría do seu amigo era realmente unha tapadeira para poder cobrar comisións do presunto tráfico de influencias. Y ahora vamos a las dichosas joyas. Non tivo sorte o xuíz Calama, Zapatero non quiso falar das xoias, pide tempo. Una semana, 10 días. Como máximo. O presidente do goberno restalle importancia aos agasallos e mantenlle o apoio. Y respaldo a José Luis. Nas 3 horas de interrogatorio, Acostúmbrese a que cuando yo hablo tiene que guardar silencio. vivíronse momentos de tensión, pero sobre todo viuse a un Zapatero moi insistente en marcar distancias co rescate de Plus Ultra. Recoñeceu que cobraba uns 90.000 euros anuais de análisis relevante á empresa do seu amigo Julio Martínez. Era o consultor principal, pero traballaba sen contrato. No tenemos hojas de encargo, no tenemos ni contratos escritos. Es un acuerdo entre el dueño de Análisis Relevante y conmigo. Nin contratos nin follas de encargo. O xuíz sospeita Que realmente no eran informes de consultoría, sino una tapadera. Zapatero negouno, como tamén negou ser propietario dunha sociedade offshore en Dubái. Porque jamás en mi vida he oído hablar de una sociedad offshore. Despois de escoitar a súa declaración, o PSOE non se move. Confiamos en el presidente Zapatero. E o PP insiste. Esta legislatura ha llegado a su fin. Opinión que non comparte o BNG. Que creemos que a legislatura ten sentido. Para os nacionalistas galegos, a liña vermella é o financiamento irregular dos socialistas. A Fiscala Xeral do Estado reivindicou no Senado a independencia e a imparcialidade da Fiscalía. Fixo despois de que o propio organismo admitise reunións entre antigos responsables da institución cando estaba dirixida por Álvaro García Ortiz e investigados no caso Leire Díez. Y me parece que hablar de que somos parte o que participamos en una trama criminal es poner ese trabajo diario de 2.800 fiscales a los pies de los caballos. Los fiscales trabajan con objetividad, con parcialidad, con rigor, con muchísima dedicación, con muchísimo sacrificio, y la Fiscalía de ninguna de las maneras se puede entender vinculada a ninguna trama criminal. Os concelleiros do BNG abandonan o pleno extraordinario do Concello de Vigo para reclamar responsabilidades polo accidente mortal dos Saltamontes. Foi un dos momentos máis tensos dunha sesión marcada polo duro enfrontamento entre goberno e oposición. Ese pleno extraordinario solicitárano o PP e o BNG. Levan 2 anos pedindo explicacións ao alcalde de Vigo polo accidente dos Saltamontes no que morreu un mozo. Hoxe volveron pedir o cesamento da concelleira de Seguridade imputada por homicidio involuntario. Abel Caballero non quixo intervir e o voceiro socialista chamoulles inútiles políticos. Comezou o pleno coas miradas da oposición postas no alcalde por manter no seu posto a concelleira imputada polo accidente dos Saltamontes ocorrido hai 2 anos. Cuando la concejala responsable no dimite por propia voluntad, la responsabilidad pasa a ser de quien no la destituye, es decir, de usted, señor Caballero. Usted que ni siquiera ha sido capaz de reunirse con la familia. Subiu o tono o BNG contra Caballero, a quen acusou de non someterse a ningún control democrático. É o último rubicón da súa deriva autocrática, ao considerar que é o seu grupo de goberno o que decide se teñen que dar ou non explicacións. O voceiro socialista descartou a dimisión da concelleira e escolleu descualificar a oposición. Políticamente son ustedes 2 inútiles, y lo puedo afirmar categóricamente, pero también lo saben en sus propios partidos. O alcalde non interveu agás para anunciar a votación final, na que os votos socialistas impediron un cese que votaron só os populares. O BNG abandonara o pleno minutos antes en protesta pola falta de explicacións de Abel Caballero.
En paralelo ao debate político está en marcha o procedemento xudicial por ese accidente. Só quedan uns trámites antes de que o tribunal decida se abre xuízo por esta causa e quen sentará no banco dos acusados. A penúltima cita será tamén nos xulgados de Vigo. O luns remata o prazo para que as partes presenten os últimos recursos á instrución e logo o xulgado decidirá se abre xuízo oral. Os investigados son dous, o dono da atracción e a concelleira de Seguridade de Vigo. A acusación particular cree que ela faltou o seu deber por non precintar a atracción, xa que non contaba con todos os permisos. Na súa declaración, a política descargou a responsabilidade na policía local. Lo que a mí me consta y lo que ellos hacen de forma ordinaria es desde la oficina de seguridad les remiten las resoluciones y ellos tienen establecidas revisiones y velan por el cumplimiento de las resoluciones. A acusación particular pide 4 anos e medio de prisión para o dono dos Altamontes e para a concelleira de Seguridade, para ela tamén inhabilitación. Ademais, unha indemnización para a familia de Iván, o home que morreu no accidente. Galicia presume das súas empresas familiares. Alfonso Rueda puxo esta mañá a Hijos de Rivera como exemplo dunha compañía capaz de medrar, de competir nos mercados internacionais e de manter ao mesmo tempo as súas raíces galegas. Hijos de Rivera inaugura nova sede na Coruña. A compañía mantén a súa aposta por seguir medrando na cidade que a viu nacer. El kilómetro cero de nuestra corporación está en Galicia y el kilómetro cero de nuestra corporación está en La Coruña. Alfonso Rueda agradece a empresa a vinculación con Galicia e reafirma o apoio da Xunta ao tecido empresarial da comunidade. Os habéis convertido en una parte muy importante de nuestra identidad. Yo agradezco muchísimo que esta empresa siga teniendo esa base familiar fundamental, nítida, indudable, que estoy seguro, como otras grandes empresas familiares gallegas, que es una enorme parte de su éxito. Rueda aposta por seguir mantendo a simbiose entre a corporación e Galicia, coa vista posta no vindeiro ano xacobeo. Avanzan as obras de renovación do paseo marítimo da Ría do Burgo en Culleredo. É un novo espazo de sendas peonís que está a carón do mar e que agarda poder abrir este mesmo verán. Mariola. Si os traballos céntranse neste momento na contorna máis próxima a Ponte do Burgo. Aquí estánse renovando as lousas e tamén a bella balaustrada para colocar no seu lugar uns elementos máis modernos. A intención é poder reabrir toda esta zona ao paseo este mesmo verán e avanzar así nunha demanda histórica dos veciños desta zona que é a de unir a través de sendas peonís todo o bordo litoral da ría ata chegar á cidade da Coruña. As obras de dragaxe da Ría do Burgo estragaron boa parte dun paseo que serve de espazo de recreo para os veciños de Culleredo e de Cambre. Aquí llega hasta el puente pasaje y por el otro lado falta un poquito, pero está como están en obras, me imagino que llegará tarde hasta allá. O sea, vamos a Santa Cristina normalmente a la playa, pero vamos andando. A renovación do paseo marítimo inclúe o pavimento e os elementos de iluminación e permitirá unir as sendas peonís arredor da ría. Le hacía falta, ¿no? Porque había muchas losas con rotas y movimientos, mucho paso de camiones. Entonces, bien, me parece bien que lo adecenten. Os operarios aceleran os traballos para poder reabrir o paseo este mesmo verán, din os veciños que servirá para revalorizar a zona. Hijo quiere comprar y estuve mirando ahí, no sé cómo se llama, al lado donde está el instituto, hacia Adama, puede ser. Y me dijo que los precios eran exorbitantes, casi tan caros como en Coruña. E que o proxecto é moito máis amplo. O futuro pasa por completar os 11 kilómetros arredor da ría ata enlazar coa Coruña. A ver, o entorno é envidiable. Enlazan ca Coruña, vamos, sería un paseo precioso. É único. O Burgo é único. Unha zona reserva da biosfera recuperada para o lecer. Así soa o caudal mínimo que leva, con todo segue a ser un espectáculo único que en poucas semanas poderemos ver máis de preto grazas á nova pasarela que se está a construir aí na fervenza do Ézaro en Dumbría. Non é a primeira vez que a pasarela de madeira que dá acceso á fervenza do Ézaro queda parcialmente estragada. Sucede cando os xallas leva moita enchente. A última foi en novembro do 24. Foi este tramo de aquí, que foron aproximadamente uns 30 metros. Entonces, ahora o que pretendemos é, por unha cota máis alta, acceder a este graderío que ahora mismo está aislado. E pretendemos vir aproximadamente por aquí,
por unha cota elevada, chegar atrás e chegar a un graderío. Serán en total 60 metros de pasarela nova. Non é un terreno, digamos, horizontal, e temos que buscar os puntos de anclaje nas rochas, e temos que adaptarnos, lógicamente, ao terreno. Iso é o máis complicado da obra. A pasarela orixinal é do 2008 e dende entón son milleiros as persoas que a transitan durante o día, pero tamén nas noites de verán para ver o espectáculo de Lucesón. Unha noite aquí poden pasar nesas 2 horas tranquilamente 4.000 e 5.000 personas. Cun orzamento de 200.000 euros financiado por 2 empresas enerxéticas que operan no Concello, está previsto que a pasarela se inaugure dentro de 2 semanas. A ver se temos lista para principios de xullo e a disfrutar, como vedes, desta maravilla. O debate sobre a AP9 segue enfrontando os partidos galegos. Os populares volven rexeitar o acordo alcanzado por PSOE e BNG no Congreso porque consideran que non respecta o consenso aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia. Ademais, advirten de que supón unha factura de 4.000 millóns de euros pros galegos. O texto que se votou no Congreso esta semana é o acordo triturado ao 95% deste Parlamento. E aínda así, sacan peito. E eu pregúntome, de que? De validar un texto que ven cunha factura de preto de 4.000 millóns de euros que deberemos pagar os galegos? Antes das vacacións, moitos condutores teñen cita pendente coa ITV, pero cada vez son máis os vehículos, un 30%, que circulan sen pasar esa inspección obrigatoria, especialmente os máis antigos, os que andan polos 19 anos. As luces, os neumáticos e as emisións contaminantes seguen sendo os defectos máis habituais. E, mentres tanto, a DGT prepara cambios importantes pros condutores novos. Con 17 anos poderán obter o carné tipo B, os copilotos non poderán dar positivo en alcohol e hai cambios tamén pros maiores de 65. Non hai idade límite para coller o volante no noso país, pero sí medidas para asegurar que se fai nas mellores condicións. A DGT reduce os períodos de renovación do permiso. Será cada 5 anos a partir dos 65, cada 3 no caso dos condutores profesionais. O que se pretende é facer exames psicotécnicos con máis frecuencia para certificar as aptitudes do conductor. Eu vexo bien, deben facer as revisiones e mirar, porque xa vas perdendo facultades cando chegas a unha certa edad, oído, vista, entonces... Tens que facer o psicotécnico e tens que estar en condicións para poder conducir. Eu, de momento, gracias a Dios, pareceme que estou. Me deron 3 anos. Pero nada, bien, de momento bien. Outro dos cambios que introduce a normativa europea é a obtención do carné de conducir con 17 anos. Pero mentres non se acada a maioría de idade, o condutor debe ir acompañado. E ese copiloto, como titor legal, ten que cumprir os mesmos requisitos que se fora ao volante, en temas de alcohol e drogas, por exemplo. Pero nos parece no estupendo porque ese conductor terá que ser un condutor exemplar, entre comillas, e estender o período formativo que está na autoescola un ano máis, titulizado neste caso, a maioría veces por seu pai ou nai, ou unha persoa dese estilo, que poderá sempre ver como se comporta. España aínda non adaptou a norma comunitaria e só está en vigor por agora obter o carné cumpridos os 18. Os Estados membros teñen ata finais de 2028 para traspoñer a directiva europea. Causaron furor e espalláronse por media Europa, pero agora Bruxelas ponlles freo. A capital comunitaria decidiu retirar os patinetes eléctricos de alugueiro das súas rúas a partir do ano que ven. O Concello asegura que aumentan os accidentes de tráfico e denuncia que tamén están sendo utilizados por narcotraficantes para fuxir da policía, María. Sí, de feito, segundo as autoridades belgas, estos patinetes eléctricos que ven xusto detrás de min estiveron implicados en 25 tiroteos registrados nesta cidade de Bruxelas o ano pasado. E a policía asegura, como dicías, que grupos vencellados ao narcotráfico utilízanos para escapar rapidamente tras cometer os delitos. Pero este non é o único motivo. Tamén preocupa e moito a alta siniestralidade. No 2025, 666 persoas resultaron feridas en accidentes relacionados con estos vehículos, un 26% máis que o ano anterior. E a isto súmase as numerosas queixas polo estacionamento desordenado destos patinetes nas rúas. Por iso o Concello non renovará a licenza das empresas de alugueiro e a partir de 2027 só estará disponible o sistema de alugamento de bicicletas. Bruxelas segue así os pasos de outras capitais europeas como Madrid, París ou Praga, que xa limitaron ou retiraron por completo este servizo.
Grazas, María. Precisamente un condutor de patinete sufriu un accidente en Mos. O caso é que ia pola autovía Vigo-Porriño, unha das máis transitadas en Galicia, pola que circulan 60.000 vehículos ao día. Conducía en dirección contraria e de noite. Deu positivo na proba de alcolemia. Mar. Pois unha chea de infraccións de tráfico, porque o primeiro é que un patinete pois non pode circular por unha autovía. Aquí na 55, onde o Correo polas curvas de Tameiga pasan uns 60.000 vehículos ao día. Ademais, como dicías, ia en sentido contrario e pasadas as 10 da noite. Ia sentido Tui, pero polos carrís destino Vigo. En esa situación totalmente irregular tivo un accidente, perdeu o control, caeu e acabou ferido. A alcolemia que lle practicaron deu positiva. A Garda Civil deu a coñecer este suceso que ocorreu hai uns días porque está investigando como accedeu este usuario de vehículo de mobilidade reducida a unha autovía e cantos kilómetros percorreu. A situación é moi perigosa e a proposta de sanción é múltiple. Conducir baixo os efectos do alcohol e circular por vía prohibida. Soamente as multas económicas poderían superar os 1.000 euros. Xa ve como estamos, home, asustadiños porque nos entraron as vídonos moito daño. O meu marido foi a única persona afectada. Hai baixos inundados e hai de todo, pero el viu a mortos ollos, porque quixo arrastrar a corriente, viuse envolto no lodo. Sobran as explicacións que poidamos darlles escoitando estes testemuños. En Viana do Bolo seguen co medo no corpo pola riada que lles levou 2 aldeas por diante e ollo porque a partir do domingo volve a haber alerta por treboadas. Hoxe estamos ali de novo na zona cero desta desfeita, na Bouza e en Prado Cabalos, hai puntos que seguen anegados, pero a boa noticia, Xoel, é que algúns xa volven ter auga e luz. Sí, servizos, Marta, que se van restablecendo pouco a pouco, aínda que, como dis, algunhas vivendas aquí neste lugar da Bouza continúan aínda sen eses suministros e, mentres tanto, continúan tamén os traballos dos veciños para retirar as toneladas e toneladas de material que a auga arrastrou consigo na tarde do mércores. Xa o ven, muros, árbores, terra e pedras que continúan aínda aquí. O panorama é desolador, os veciños continúan asimilando a situación, retirando o que poden cos seus propios medios e tamén coa axuda do Concello, da Deputación de Ourense ou da Axencia Galega de Emerxencias. Axuda que chegou tamén a través das redes sociais e de empresas particulares da zona que enviaron ata aquí material para seguir con esas tarefas de limpeza. Os expertos ven xa nos incendios do pasado verán a causa principal destas riadas e dos corrementos que arrasaron directamente estas aldeas. Dende o Concello de Viana, precisamente, xa anunciaron que van solicitar a declaración de zona catastrófica. Estamos, como dicíamos, en Prado Cabalos, os veciños están esgotados, pero seguen traballando. Laura. En aldeas como esta de Prado Cabalos, o lodo cobre arestora boa parte da aldea. Agora que xa recuperaron a auga e a luz, os veciños aínda incrédulos co acontecido afananse nas tarefas de limpeza, porque hai baixos aínda negados e os danos materiais son moi cuantiosos. Hai ademais maquinaria traballando no río que desbordou o pasado mércores. Din que queda moito traballo por diante. Os veciños de Prado Cabalos apenas descansan dende o pasado mércores. Unha treboada rebordou o río Bouzas e levouno todo por diante. Tanto barro, auga e en fin. E entón, pois, é o que nos queda a estas horas. Agora mesmo, esperando que nos vacíen os lodos dos baixos, para poder limpiar, poder traer outra vez as nosas cousiñas, lavadoras, congeladores. A imaxe non é diferente na Bouza. No centro da aldea amoréanse os cascallos e algunha vivenda ten bloqueada a entrada. A garaxe e a bodega están totalmente anegadas, non se pode entrar ninguna das dúas, están con 2,5 metros de terra por diante. Na Bouza, os operarios da Deputación traballan para liberar a estrada carabiana. Hai pedras aí que igual moveu pedras de 2.000 kilos. Os veciños coidan que o peor xa pasou, pero din que precisan axuda para volver á normalidade. Fainos falta maquinaria, fainos falta algunha empresa que viña a limpiar as casas. Moitas das árbores queimadas nos incendios do ano pasado baixaron polo monte e bloquearon camiños ata chegar a pontes como esta, a 200 metros de Prado Cabalos, na que traballaban esta mañá.
Os socialistas galegos instan a Xunta a activar o plan de emerxencia en Viana do Bolo. José Ramón Gómez Besteiro cualificou de dantesca a situación e vincula a magnitude dos danos co estado dos montes tras os incendios do verán pasado. José Luis Franco e Jared Gestal son culpables do asasinato de Joel Quispe. Ese é o veredicto do xurado popular despois de 2 semanas de xuízo e unha semana máis deliberando. Respecto de la acusación dirigida contra José Luis Franco González de causar intencionadamente la muerte de Joel Quispe, empleando una navaja y actuando de forma imprevista y sin que Joel pudiera prever este ataque ni defenderse, se declara al mismo culpable por unanimidad. Respecto de la acusación dirigida contra Jared Gestal Juncal de haber entregado la navaja a José Luis Franco siendo consciente de que éste la iba a utilizar para atacar a Joel, o al menos representándose su uso y su viabilidad para causar la muerte del mismo, se declara al mismo culpable por mayoría de 7 votos. É o veredicto emitido polo xurado popular, un veredicto válido, segundo manifestou o maxistrado, o estar ben motivado e xustificado. Con todo, na vista, o autor confeso declarou que se meteu na pelexa para defender a Joel Quispe. Y lo fui a defender y me pegó a mí y como que me arrebaté un poco y le fui a pedir la navaja a Jared. Usted le clava directamente en el corazón y se va. Sí. Es así. Y yo me acuerdo que seguía de pie pegándose con la gente. O presunto cooperador necesario do asasinato asegurou que a arma homicida era do autor confeso. Cuando Joel le da el puñetazo, viene hacia mí a dejarme la chaqueta a José Luis, en la cual llevaba la navaja y el móvil. En el momento que yo me estaba poniendo la navaja en la cintura, él se acercó a mí, con ya la cara desconfigurada, bastante, yo qué sé, agresivo, y no supe reaccionar. Agora corresponde ao maxistrado ditar sentenza e impoñer a pena que proceda. O futbolista do Paris Saint-Germain, Achraf Hakimi, vai ser xulgado pola presunta violación dunha muller en 2023. En febreiro de 2023, unha moza a que coñeceu por Instagram acusou a Hakimi de violala. O defensa do Paris Saint-Germain negou desde o principio a denuncia e intentou evitar sentarse no banco dos acusados, recorrendo a decisión de ir a xuízo. Pero o Tribunal de Apelación acaba de rexeitar o recurso do futbolista marroquí, alegando que as pesquisas realizadas durante a investigación preliminar e a xudicial conclúen que existen probas de abondo contra Achraf Hakimi para xustificar o seu procesamento. O xogador, que soubo da decisión concentrado coa selección marroquí que esta noite xoga contra Escocia, asegurou que agarda con impaciencia o xuízo, que durante anos elixiu estar calado, pero que agora por fin poderá falar. Tamén a denunciante ten ganas de falar e espera o xuízo para ser escoitada. Quere explicarse que a xente a crea. Rexeita que a súa intención fora sacarlle cartos a Hakimi, que di sentirse un branco fácil, pois de non ser coñecido, o caso nin existiría. O xuízo aínda non ten data fixada. Hai novidades no caso da morte de Isaac Andic, o fundador de Mango. A policía descarta que o empresario caera polo barranco por unha distracción. Da análise do seu teléfono móvil, despréndese que Andic estaba parado, sen empregar o teléfono. Complícase, polo tanto, a defensa do seu fillo maior acusado por homicidio e que segue argumentando que foi un mero accidente. A macrooperación contra o narcotráfico no Salnés e na Arousa remata con 5 persoas en prisión. Entre eles, un histórico, Marcelino Baloiras. Quedaron en liberdade, iso sí, os sobriños xemelgos de Manuel Charlín. Gordo froito dunha investigación que comezou hai máis dun ano con pequenos alixos que viaxaban de Galicia cara a Madrid e un deles menos pequeno. 92 kilos de cocaína nun turismo preparado para transportar grandes cantidades de cocaína. A Televisión de Galicia xa adiantou en maio que aquelas marcas significaban mercadoría de 3 organizacións distintas e que ligaba os clans galegos cos cárteles dos Balcáns. Confirmouse esta semana 20 rexistros por todo Salnés, pola Arousa, en Vigo e mesmo nun domicilio de Madrid. O resultado 12 detidos entre os que figuran clásicos do narcotráfico, un deles Marcelino Baloiras. O seu chalé foi o escenario dun dos operativos máis aparentes e volveu caer.
caer. Prisión comunicada sen fianza para el e 4 detidos máis. Outros 4 arrestados o martes quedaron en liberdade, pero con medidas cautelares. É o caso dos 2 sobriños xemelgos do patriarca dos Charlíns. Os investigadores creen que están no máis alto da organización. Hai 4 persoas máis que quedaron en liberdade. O operativo deixa moi tocadas as organizacións galegas que traballan para as mafias dos Balcáns. O único punto negro desta operación foi a morte por disparo dun veciño de Cambados de 31 anos durante o rexistro da súa vivenda. A Garda Civil investiga que fallou. A fin de semana chega con moita calor. Mañá sábado actívase o nivel amarelo no sur de Lugo, Ourense e na zona do Ribeiro. E é que os termómetros van situarse por riba dos 36 graus nestes puntos. O domingo vai a máis. Os avisos esténdense a case todo o interior de Galicia e en Ourense, nesa comarca do Ribeiro, pasan a un nivel laranxa porque poden superar os 39 graus. Bastante mal, o calor non o levo moi ben, pero bueno, é o que nos queda estos días. Sí que creo que no me gusta mucho tampoco el calor, pero lo sobreviviremos. Sacas a camiseta, porque senón, ou a camisa. Con esta situación agardase moita afluencia da xente ás zonas de praia, por iso nos fixamos nalgúns dos accesos a través das cámaras da DXT. Ese punto da autovía AC12, o seu paso por a localidade de Santa Cristina, en Oleiros, este que estamos a ver, un dos principais accesos ás praias na contorna da cidade herculina, coa circulación fluida a esta hora, malia ese sol que temos no ceo. No sur da comunidade está a Ponte de Rande, na autoestrada AP9, que é precisamente un dos accesos ás praias do Morrazo, por exemplo. Ali o domingo, como lles digo, van chegar os 30 graus, arestora a circulación é fluida. Desfrutar da praia é un dereito de todos, pero non sempre se pode facer porque moitos areais son inaccesibles para as persoas con mobilidade reducida. Afortunadamente isto está cambiando e os concellos van mellorando as infraestructuras. É o caso da praia de Mogor en Marín. Hoxe toca día de praia para as internas da residencia de anciáns. Os arredor de 4 metros de desnivel entre a estrada e a area de Mogor fan moi complicado o acceso, sobre todo cando hai que apoiarse en muletas para camiñar. Agora, unha rampla de madeira con suave pendente facilita a baixada. Para uno que no puede, es comodísimo. Que a pasarela non me parece ben, porque ten moita curva para baixar. Debía de estar un pouco máis recta. Muchos las escaleras no bajan. Aunque sean, sabes, totalmente válidos, las escaleras les cuesta más que ahora la rampa. O proxecto de reforma incluiu a reconstrución das escaleiras e a colocación dunha nova varanda de aceiro. Un acceso adaptado a todas as persoas é a mellor maneira de garantir o dereito universal a disfrutar dun espazo público á beira do mar, algo que non se cumpre en todos os areais. Este ia trabajar por allá. En movilidade reducida non pode pasar. Para xente maior, difícil. Moitas escaleiras. Pues por allá hai unha rampa, pero es que es moi incómodo. E unas escaleras mucho máis para allá. Un bo acceso é un dos requisitos para obter a bandeira azul e o Morrazo repite este ano con 5 distincións. As altas temperaturas manteñen en alerta amarela 10 comunidades. Nalgúnas zonas de Andalucía os termómetros poden chegar aos 40 graus. A calor faise notar na maior parte da Península e Baleares. 10 comunidades autónomas manteñen activada a alerta amarela por altas temperaturas, que no Val do Guadalquivir e a Serra Morena xienense poderían chegar aos 40 graus. Moita calor tamén en Extremadura, sobre todo no Val do Guadiana e no sur da Comunidade de Madrid, con máximas de ata 37 ou 38 graus. No arquipélago balear tamén se registrarán máximas de ata 37 graus. En Euskadi, a Rioxa e Aragón, a alerta por calor engádase outra por tormentas, como ocorre tamén en Cantabria e as dúas Castelas. Na fin de semana continuaremos con temperaturas por riba do normal, que se intensificarán o domingo coa primeira onda de calor do verán. O rei e a princesa xuntos, no aire. Leonor de Borbón compartiu por vez primeira un voo de instrucción co rei Filipe VI, aínda que voaron en avionetas distintas. E Cardeira está rematando a súa formación militar na Academia de Murcia. Unha aperta do pai, rei e capitán xeral dos exércitos para calmar os nervios. Primeiro, un repaso á teoría, con quenda para cadete Leonor.
Para que el mecánico vea que no estamos tocando nada y pues esté seguro para poder maniobrar por debajo del avión en esas comprobaciones. Despois unha proba no simulador e por fin os avións. Dous, sí, porque o rei e a princesa voarán por separado, pero non sós, vai un instructor detrás. Os nervios quedaron no aire de San Javier. Esta vez a princesa non tivo que saltar en paracaídas, como vimos hai unha semana. A herdeira está completando en Murcia o terceiro dos 3 cursos da súa formación militar. Empezou na Academia de Zaragoza e seguiu rumbo aquí en Galicia, en Ferrol, incluindo o cruceiro de 7 meses no Juan Sebastián Elcano. Cando remate, xa ten novo destino. Estudará Ciencias Políticas na Universidade Carlos III en Xetafe. Avións como no que voaron a princesa Leonor con seu pai e o rei poderán verse a partir de hoxe facendo acrobacias imposibles nun festival aéreo sobre o río Douro no Porto. O prato forte comeza esta tarde, tamén mañá, pero a xente xa se está concentrando en un bo plan para as próximas horas se queren vostedes achegarse a eses avións. Brais. Sí, trátase da maior cita aérea e aeroespacial organizada en Portugal. Dende hoxe até o domingo, a Air Invictus ocupará os ceos da área metropolitana do Porto con acrobacias aéreas, probas de velocidade ou espectáculos de drons que poderán bater récords europeos, segundo di a organización. Hai 9 anos que o Porto non acollía un espectáculo semellante e as expectativas son altas. Agárdanse alrededor d'1 millón de visitantes e un impacto económico de case 100 millóns de euros en toda esta área. Xa é posible camiñar por zonas icónicas do Porto, Gaia ou Matosiños e atoparse con cousas como esta, un F-16. O núcleo do espectáculo será a exhibición que terá lugar sobre este tramo do río Douro entre as pontes da Rábida e de Luís I, con presenza de recoñecidos pilotos internacionais e da Forza Aérea Portuguesa. Son Linkin Park, o prato forte desta segunda xornada do Son do Camiño. En pouco máis dunha hora volve a activarse o festival. Hoxe pasarán 14 grupos polos 3 escenarios. Hai música para todos os gustos. Arranca a segunda xornada do Son do Camiño con ánimos renovados. Lo reventamos bastante, pero un pouco tranquilos para aguantar lo que nos queda, que si no... Chega un dos pratos fortes do festival. Hai que darlo todo con Emily, que es el amor de mi vida, Emily Armstrong, de Linkin Park. Os históricos Linkin Park regresan con nova cantante e faránse co escenario Estrella Galicia a partir das 11. Pero antes diso, moito que ver, Niña Polaca e Sexy Febras tamén. O listón está alto despois da primeira xornada de concertos. Muchísima gente, mucho ambiente. Fue una pasada, fue increíble. Con Katy Perry dende California chegou a euforia ao Son do Camiño. Máis de hora e media de concerto alternando temas novos con grandes éxitos. E deuse un baño de masas literal, lanzándose o público metida nunha botella de plástico xigante. Había máis de 40.000 persoas nese primeiro día de concertos e a previsión é que cheguen a 125.000 entre hoxe e mañá. Vinimos el año pasado, me encantó, y este año pues repetimos. Nun Son do Camiño xa consolidado como un dos grandes festivais do norte. Katy Perry era unha das actuacións máis esperadas no Monte do Gozo, pero a cantante tamén se deixou ver polas rúas de Santiago. Nesta publicación en redes vemos a Perry xunto a Rebeca Rico, a camareira da cafetería La Quintana. Rebeca explica que a artista saiu co seu equipo dunha visita á catedral sobre as 7 da tarde e ela aproveitou para pedirlle a fotografía. Acabábamos de ver o menú para hoxe no Son do Camiño. Escoitaron tamén as preferencias dos asistentes e as ganas que teñen porque, malia as horas de festa que levan en riba, non falta enerxía, Demetrio. Si, no, as ganas non se perden ao longo de todos estes días. Onte foi un día largo, intenso, e hoxe recuperando enerxías para que atacar unha segunda xornada na que Linkin Park será, sin dúbida, a estrela principal e, sobre todo,
con moitas ganas de pasalo ben. ¡Viva el son! Yo no lo cambiaría. Lo dejaría como estaba, que estaba bien. La no, porque eso era antes con Franco. Pero ahora no. Somos galegos, ¿no? Son afeccionados do Depor e nas súas mans está cambiarlle ou non o nome ao clube. Ata o domingo votan se conserva a denominación actual. Real Club Deportivo de La Coruña. De La Coruña, non. De La Coruña no, jamás en la vida. De La Coruña, eso clarísimo. Cuando un club tiene unas siglas determinadas, para mí el conservar esas siglas me parece que es lo que debe hacer el club. Da Coruña. A masa social do Depor está dividida e o club opta por someter a votación se cambiarlle un non o nome. Ata domingo, todos os abonados poderán exercer o seu dereito e gañar a opción que teña a maioría simple dos votos emitidos. Todos creemos que os resultados van a ser aplastantes en canto ao Depor e da Coruña. O movemento aquí tamén se fala que naceu no Instituto Rafael Dieste foi o xerme hai 2 anos dunha campaña a favor de galeguizar o nome do club. Primeiro, xa nos parece bastante injusto que unha das opcións que se poida escoller xa ilegal, que é de La Coruña, porque rompe con toda a normativa vixente. E segundo, creemos que a opción que marca a identidade do club e que marca a identidade da cidade é Deportivo da Coruña, porque así somos galegos, falamos galego e pois ten que estar no nome da nosa lingua. Na nosa lingua, da importancia do galego, en concreto na produción cultural, falou o Consello da Cultura Galega hoxe, que presentou o seu informe sobre o estado da nosa industria. É prácticamente inexistente as entidades que non fan nada en galego, pero ademais é que o 55,7% se volve a maior parte da súa actividade en galego. A Fundación de Marta Ortega cheganos dende hoxe e ata o 20 de setembro a exposición das dúbidas do fotógrafo Paolo Roversi, preto de 200 imaxes que se aproximan á pintura ou xogan coas posibilidades da Polaroid. E o rei Xoán Carlos está esta fin de semana en Sanxenxo. Hoxe puidemos velo de feito saindo a navegar. Xoán Carlos I, acompañado da súa irmá infanta Margarida e do doutor Carlos Zurita e a filla de ambos, María, chegaban ao Real Club Náutico de Sanxenxo para embarcar nunha lancha motora do propio club. E de seguro que estes días se fixaron na lúa en algún punto de luz que a acompaña fora do común. Pois saiban que hai unha conxunción planetaria especial que nestas noites nos deixa unha imaxe ben fermosa. A da lúa a carón de Venus, Mercurio e Xúpiter. A espera agardada da eclipse de agosto está unha boa oportunidade para observar algúns dos astros máis luminosos do sistema solar. Xa están comprobando, non é que refresque moito, é certo que de forma tímida baixan un pouco as temperaturas, polo demais, algunha nube, algunha brétema, liberámonos de forma puntual, polo menos por esta tarde das tormentas, para os próximos días xa será outra cousa, e estas temperaturas que ven nesta táboa van cambiar os próximos días. Mañá comeza un episodio de altas temperaturas, xa mañá con avisos e o domingo con moitas zonas da comunidade en risco importante de acadar temperaturas próximas aos 38-40 graus. Como sempre, despois, hoxe de Lorena, Información Deportiva, contamos todos os detalles. En Barcelona, na Casa Batlló, estes días mesturan a arte de Gaudí e os seus dragóns cos dunha coñecida serie televisiva. Os visitantes poden gozar dunha experiencia inmersiva que os transportará a través do son, das luces, a música e o lume tamén proxectado nas paredes. Ademais, a experiencia remata no fallado do edificio coa instalación de 3 vidreiras ao estilo Gaudí, pero inspiradas tamén nas diferentes temporadas da famosa saga. Con estas imaxes espectaculares rematamos, desexamos que pasen unha moi boa fin de semana.